A Debate no Eirado volve unha semana máis para dar voz á mocidade do rural. A parada de hoxe, o Berce do Galo Piñeiro, o Concello do Pino. E quen me acompaña? Pois Pablo, Raquel, Brais e Manuel. Mil grazas a todos por estar hoxe aquí. Así que antes de escoitalos, como sempre, xa sabedes o que toca. Adentro vídeo. A nosa parada de hoxe é o Pino, un concello da comarca da Arzúa que conta cunha gastronomía única. Queixo, mel, produtos da horta e mesmo o galo e a galiña. E si, escoitastes ben, pois esta vila é Berce da raza piñeira. Produtos de calidade, pero tamén paisaxes de calidade, pois esta vila agocha milleiros de recunchos verdes polos que perderse. E si, verdes, porque se tivera que definir este concello cunha palabra, sería con esta cor. Paisaxes tan impresionantes das que desfrutan veciños e visitantes, como os milleiros de peregrinos que realizan o camiño francés para chegar a Compostela. Aínda que queredes saber un segredo? Pois que nesta vila teñen catedral propia, a que eles denominan como Catedral da Montaña, a igrexa que teño ás miñas costas, e a que, como vedes, nesta vila non falta de nada. Como en case todos os programas, un tema que nos gusta abordar é o tema do emprendemento no rural. E aquí temos dous bons exemplos. Manuel e Pablo. Contádeme logo, a que vos dedicades? Que facedes? Pois eu teño unha empresa de servicios gandeiros para dar servicio nas ganaderías da zona, máis de fora da zona da comarca, e ao mesmo tempo pois emprendín fai 2 anos nun negocio para o tema turístico dos peregrinos, aquí no Concello do Pino, en Arca. E contame, con que idade fixeches ese primeiro emprendemento? Con 18 anos. Con 18 anos, vemos que aquí este é un claro exemplo. E creo que contaches coa axuda dun compañeiro que está hoxe aquí, non? Sí, bueno, entre outros compañeiros, cando arrancamos, un deles pois era Pablo. Pablo, contanos logo, cal foi a túa aportación? Pois sí, estábamos sacando o ciclo superior ali en Sergude e dou unha oportunidade de axudarlle a el a montar a empresa e pareceume unha boa oportunidade para aproveitala e de paso facer as prácticas ali. E vos que o sabedes de primeira man, é difícil para unha persoa nova emprender nun lugar como este? Pois eu, a verdade, os temas administrativos nos levo moito, pero penso que é bastante complicado, sí, non tendrían que gozar de máis axudas das que penso que non gozo, pero eso pode falar aí mellor o compañeiro Manuel. Contades con esas ferramentas das que fai ilusión? Sí que é certo que hai moitas axudas a xente nova a emprender, no meu caso, pois non me puiden ou non nos podemos beneficiar de ningunhas, pero sí que hai pois grupos como os GDRs e todas esas asociacións que buscan maneiras de incluir negocios e novos proxectos no rural, pois que sí que é unha boa alternativa para a xente que queira emprender nesto, que non ten por que ser no mundo da ganadería, hai outros sectores tamén que teñen nicho de mercado. E agora vou falar con vos, con Raquel e con Brais. Vos é certo que traballades fora do concello, pero si vivides aquí. Pensades que hai oportunidades para aproveitar aquí no rural? Pois eu creo que agora mesmo poucas. Se te queres dedicar ao sector primario, o tema da ganadería, deberías de invertir moito diñeiro para conseguir ter a mesma estabilidade económica que noutro sector. Pois unha saída creo que podería ser montar unha planta de compostaxe, porque un problema que actualmente estamos tendo no rural é que as grandes granxas non dan xestionado os seus residuos, os seus purines.
e pois, por medio de compostaxe poderíamos revalorizar o seu residuo ou ter un produto de alto valor engadido e ao mesmo tempo pois, crear emprego no rural. Bueno, aquí xa nos están dando unha idea. Ti estás de acordo? Pensas que hai oportunidades no rural ou que son escasas? Eu penso que sí, que siga habendo oportunidades no rural. De feito, se non nos imos ao sector primario, que penso que é o que máis poboación fixa no rural, ímonos a un sector secundario de transformación, que aínda falta moito en Galicia. Somos grandes produtores de vacún de leite, e aínda falta moita industria que transforme, que sea capaz de sacarlle un valor añadido, como, por exemplo, fai a última planta tecnolóxica de leite que se montou en Galicia, que é InLates, que ven para eso, para revolucionar un pouquiño e segmentar a leite nos seus diferentes componentes. E, por citar un proxecto como fixo a miña compañeira Raquel, para sacarlle valor añadido a un subproducto, sería o suero, que actualmente é verdad que algún se transforma en Galicia, o suero das queixerías, que todos sabemos que é un subproducto de refugallo, e valorizar ese suero, ser capaz de sacarlle a pouca proteína, os poucos azúcares que ten, sería clave, non? Por citar un proxecto. Pero como ese hai miles de proxectos máis que as administracións terían que axudar a levar a cabo, efectivamente, pero sernos capaces de sacar un valor engadido deste sector secundario de transformación. Pois pareceme ben interesante isto que decides, porque además de dar a vosa opinión, tamén estades pois dando aí ideas para futuros proxectos. E xa que estamos neste ámbito, no ámbito dos sectores, imos a falar dun moi claro que aquí en Opino tedelo moi presente, o turismo. Vos credes que se está a facer un bo uso deste tipo de turismo? Eu opino que sí, que sobre todo do camiño francés, que na súa etapa de Arzúa a Arca, pois nesta etapa pois, existe un montón de pensións, bares, restaurantes que sí que aproveitan pois, o balance económico que deixan os peregrinos, pero tamén é certo que existe outro camiño que pasa polo noso concello, que é o Camiño do Norte, que ven de Boimorto e adentrase no noso concello por Medín, pasa por Gonzar e xa pasa por Castrofeito para finalmente enlazar co camiño francés en Lavacolla, e creo que todavía queda moito por explotar, porque en este camiño apenas hai bares e restauración e podería ser un nicho de mercado importante. Pablo, ti estás de acordo? En parte sí, en parte non. Eu penso que sí que é certo que se pode explotar moito máis, pero tamén penso que hai unha sobreexplotación do camiño francés. Porque a verdade, en Arca, ahora mismo, quen queira alugar un piso ou quen queira establecer ali o seu comercio ou tal, ten moi difícil. Entonces, a xente, se o que tratamos é de fixar población no Pino, creo que debería tomarse algunha medida para que non todos os edificios e todos os pisos foran destinados a turismo e houbera facilidades para cadar un piso a uns niveles económicos que poideran ser adaptados a moita xente. Vos pensades isto, que este ámbito este tan dirixido a contentar estes visitantes que veñen polo camiño, igual fai que nos esquezamos un pouco máis dos servizos básicos para a poboación daqui do Pino? A miña opinión é que teño un negocio relacionado co turismo e co tema dos peregrinos, pero ao mesmo tempo son residente de Arca, do Pedrouzo, bueno, pois eu sí que sufro a parte negativa do turismo, a parte negativa dos peregrinos, non? É dicir, está ben porque traen cartos, aínda que puño en dúda que cartos e que tipo de cartos, a que costo, e sí que colocan o noso pobo logo no mapa, pero realmente eu penso que a repercusión económica está moi ben, é moi ben valorada pola xente que realmente vive deso, pero despois realmente tamén fan moito mal, digámoslo así, porque, é dicir, non teñen moito respeto polos cidadáns, ao mesmo tempo a hostelería pois tampouco che dá privilexio ningún que sexas do pobo, cando no inverno eres ti quen estás aí aguantando todos os días. Entonces eu creo que é algo positivo, porque quen viva deles, pois sí que é un nicho de mercado grandísimo, pero ao mesmo tempo creo que lle quitan moito atractivo ao concello.
Entón, creo que, como ben dixo Pablo, creo que se debería regular un pouco, porque non é o mesmo ser do Pino e ser de Lardeiros ou de Ferreiros ou de Medín ou donde sexa, que non te implica nada, que estar aí todos os días ás 4 da mañá en berros, ás 5 da mañá en berros, ás 2 da mañá en berros, son moi sucios, porque chegan, comen na calle, deixan as bolsas da comida tirada en moitas ocasións, e creo que deberían desde o Concello poñer algo máis de normas e máis disciplina, e que sexa unha actividade económica importante, sí, pero cunhas normas tanto para o comercio como ao visitante. Vamos, ti apostas por unha regulación e, ademais, un balance, non? Entre eses aspectos positivos e aqueles que non o son tanto. Brais, ti que opinas? Eu son un gran defensor do Camiño de Santiago e do turismo que atrae. Ahora ben, sí que estou de acordo co meu compañeiro Manuel que hai un gran traballo de fondo de educación aínda, vale? Polos temas dos horarios nocturnos e demais, que sí que poñen a convivencia da veciñanza un pouco ao límite nestes últimos anos, pero hai que ver as cifras económicas que deixan. E unha realidade que o peregrino 300.000 pasa cada ano antes chega cada ano antes a Santiago, de feito, agora xa andamos máis cerca dos 400.000 que dos 300.000, gracias en parte á promoción que está facendo desde as administracións, e despois que só fai falta ver como é o Pedrouzo no verán. Podemos ir hoxe, que estamos a principios de setembro, ou podemos ir en enero, e vemos as terrazas que hai e demais. Entón, sí que estaría de acordo que máis ben a xente de local beneficiase dos servicios que aportan, porque eu como residente no Pino non me tería que desplazar a un núcleo de población máis grande cando teño bares, teño restaurantes, bueno, a hostelería en general, xa dentro do meu propio concello, e tiendas que ademais dan soporte a esta hostelería toda. Entón, todos os povos, somos todos conscientes que todos os pueblos desde Sarria, que é o mínimo para que den a Compostelana, para que empecen a facelo polo camiño francés, que é o mayoritario, hasta Santiago, pois viven mayoritariamente do turismo que aporta o Camiño de Santiago. E imos falar tamén de outro tipo de turismo, do turismo rural. Entón, que opinades sobre ele? Aquí ten cabida? Sí. Sí. Contádeme logo, que oportunidades hai para este tipo de turismo, turismo rural? Pois a ver, eu creo que o Pino ten un gran potencial porque conta con un montón de festas patronais, gastronomía local, ten pois, unha diversidade paisaxística e, sobre todo, conta con algo que as grandes cidades non teñen, que é unha imensa tranquilidade. E o ritmo frenético que levamos hoxe en día, con agobios e estrés, pois tamén é necesario esta tranquilidade que nos dá o rural. Pablo, ti tamén opinas o mesmo? Eu opino o mesmo totalmente, o que pasa que aquí o que faría falta a nivel do Concello é promocionalo, é como quen di, situalo no mapa, porque hoxe en día somos un concello pequeno, e sí que é certo que temos un alto potencial, pero non somos coñecidos mundialmente como poden ser outros lugares de por aí do mundo. Por aquí, pensades que isto é o que falta? Eu non penso tanto na promoción, porque é verdad que o nome do concello e, sobre todo, o nome do Pedrouzo dancho os 370.000 visitantes que pasan polo camiño francés, que preguntes onde preguntes sí que saben onde queda ubicado o Pedrouzo, porque fixeron o Camiño de Santiago, entón é unha grande ventaxa. Despois vivimos ao lado dun aeropuerto, é outra grande ventaja para si queremos viaxar. Estamos nunha zona máis ou menos céntrica dentro de Galicia, polo cal desplazarse sencillo, con dúas carreteras de acceso a Madrid directas. E despois eu creo que hai que seguir apoiando o turismo rural, que é un turismo de calidad, que deixa a margen, e por outra banda, que, oye, pois podes aproveitar a casa que tes de teus pais, de teus abuelos, esa típica casa abandonada, que necesitará empleados para mantela como activa como casa de turismo rural, entón estás axudando tamén a fixar poboación na zona. Opinas o mesmo? Estás de acordo? Opino moi parecido ao meu compañeiro Brais, porque pensamos que o sector rural só é vacas e tractores e fincas, pero é verdad que hai moitísimas outras oportunidades pois, a nivel turístico, a nivel pois, sector servicios, a nivel pois, outras actividades logo.
Creo que pois sí que somos un concello que podemos atraer moitísima xente de outro ámbito que non sexan peregrinos, porque temos sitios, pois zonas verdes, ríos, temos áreas recreativas, e a verdade que temos un concello nese sentido moi privilexiado. Bueno, estádesmo pintando moi ben de cara aos visitantes, pero Manuel, eu teño entendido que ti viñeches de Santiago vivir ao Pino. Que foi o que te atraeu para vivir aquí? Pois eu viña dunha aldea de Santiago e, bueno, pois xunto con a miña parexa decidimos vir vivir aquí ao Pino un pouco, pois, atraídos pola tranquilidade. Pero está de maravilla nos meses de inverno logo, pero despois cando sí que é o auxe dos peregrinos, pois sí que se complica un pouco porque, bueno, o que comentaba antes, o tema de alternar de noite, pois faise complicado ás veces. Son as dúas caras que ten, non, este tipo de turismo. Sí. Bueno, por aquí, contádeme, que vantaxes ten vivir aquí no Pino? Pois eu creo que tes unha calidade de vida moi alta, gozamos de todos os servicios, igual que noutro pobo e noutra cidade calquera, e gozamos dunha situación privilexiada, que estamos a tan só 20 minutos de Santiago, e iso permítenos vivir nunha zona rural, pero ter unha oferta laboral máis amplia e desplazarnos ata ali cada día para ter vantaxes laborales. Bueno, ao final temos todo pretiño, o necesario témolo aquí, non? No Pino? Estades de acordo logo con Raquel? Sí? Foi a voz de todos. Contádeme, porque sendo mozos e mozas novos, eu tamén quero que me faledes un pouco das festas que tedes aquí, deses atractivos que dan a coñecer o nome do Pino. Contádeme así, que tedes, por exemplo? Pois a verdade... Sí, Perdón, conte. a verdade hai un montón de festas, entre elas a festa do Galo Piñeiro, creo que declarada de interese turístico, non? Se non me equivoco. E despois hai unha grande cantidade de romerías que a verdade, como a romería da Madalena ou a romería do San Pedro, que sí que é certo que atraen un montón de xente de fora. É certo que, como di Raquel, estamos a un paso de Santiago, e entonces esa xente tamén se ve atraída polo potencial das nosas festas. E, bueno, é algo de agradecer que, inda que parece que non, tamén é a economía. Bueno, a verdade, estas cousiñas dan a coñecer o Pino, e penso que ademais das festas tedes unha chea de rutas de sendeirismo, por exemplo, cousiñas que fan que a xente pois sinte atracción por un pobo como este. E falando da festa do Galo Piñeiro que estabas a nomear, tamén se me ocorre a Mostra Cabalar, por exemplo. Vos credes esencial salvagardar estas festas con tanta tradición? Pois non sei, pensades que é importante de cara a un futuro? A ver, eu creo que eu que o vexo desde o punto de vista da fora, non son nativo do Pino, empecé a vivir esa festa desde fai pouco logo. Eu creo que sí que é unha festa importante, a cal atrae moitísima xente de moi lonxe, porque a verdade é que o tema dos cabalos realmente sí que trae xente de lonxe, pero creo que se debería ver a festa de outra maneira, é dicir, creo que debería repercutir máis no pobo, creo que debería dar a ganar máis a economía local. Pois eu penso que os restaurantes pois deberían, a miña opinión, deberían pois ese día pois explotar o tema do galo, facer comidas co tema do galo, si, está moi ben a carpa colectiva onde come, a xente colle o seu billete e come en conxunto cos veciños e con outra xente, pero facer como fan noutros concellos limítrofes, é dicir, explotar máis a festa para que dese máis de si e ao mesmo tempo pois fose de máis interés aínda para máis xente. Vos estades de acordo que é unha boa maneira tamén de atraer xente? Estou de acordo totalmente con Manuel. Vémolo en compañeiros, en conocidos, en amigos que temos que ou ben son criadores de galo piñeiro ou ben teñen cabalos e si que os veñen a mostrar orgullosos o día da festa e o día da ruta cabalar. E por outro lado, nestes últimos anos estáse levando a cabo un gran incremento de expositores e de ambiente relacionado ca propia festa, que ao principio sí que era Ruta Cabalar e Festa do Galo Piñeiro, pero cada vez hai festa celta e hai máis expositores, entón a oportunidade de darlle esa visibilidade a negocios locales que van a expoñer os seus produtos e demais, benvida sexa, porque ás veces non é fácil ser pequeno produtor e darte a coñecer. Entón é unha boa oportunidade para iso, para darnos a coñecer de cara á xente de fora, non? Pois genial, rematado este bloque imos adentrarnos noutro un chisquiño diferente. O terceiro dos bloques vai sobre un debate aberto en España e tamén en Galicia.
a necesidade de conseguir unha diversificación da economía que no caso de Galicia está moi enfocada ao sector servizos. Pero sempre co cuidado do medio ambiente en mente e con proxectos que sexan sostibles. De feito, se falamos de natureza, creo que aquí no Pino imos sobrados, porque unha palabra que define o Pino é verde. Estamos ensinando en pantalla imaxes de diversos lugares de aquí do Pino que demostran isto do que estamos a falar. E vou vos facer unha pregunta. Credes que aquí, en Galicia, é necesaria esa diversificación da economía? Eu creo que sí. Creo que diversificar a economía é sinónimo de facer unha economía máis forte e salvaguardar en caso de que veña unha crise, se hai diversos sectores, se un se ve afectado por esa crise, outro pode seguir funcionando e pode salvar a situación económica da rexión. Se centramos toda a actividade económica en un solo sector, pois témolo máis complicado. É verdade que poderíamos afastarnos un pouco do sector primario e poñer en auxe outros sectores máis emerxentes como energías renovables ou biotecnoloxía ou que sería como a transformación que se está levando un pouco a nivel global, pois levala tamén a Galicia e que Galicia poida crear así unha economía equilibrada e que perdure no tempo. Pablo, de acordo? Totalmente de acordo, de feito xa vimos fai uns anos, cando pasou o rollo da pandemia, creo que se houbera unha diversificación máis grande, por exemplo, concellos como o do Pino non se vería tan afectado, porque, como dicía antes o meu compañeiro Brais, a economía, o 90% da economía do Pino básase no camiño francés, polo menos, e cando foi o caso da pandemia, sí que se vía un concello bastante despoboado. Vos tamén pensades que é necesaria esta diversificación? Sí, totalmente, pero esta diversificación é verdad que se está costando facela, pero estáse facendo. De feito, se miramos a xeografía de Galicia, temos mar, entón temos acuicultura, dentro do sector primario temos ganaderías de leite, de vacún de carne, porcina e demais, outra diferencia de sector, como o noso concello indica, o Pino, somos unha comunidade moi verde, con moita potencia forestal, e despois isto axuda a ter o sector industrial, o sector secundario, para aproveitamento deste sector primario. Entonces, por ese lado estamos cubertos, temos dúas grandes empresas tamén en Galicia deste sector, que son un pouquiño máis diferentes ao resto, como pode ser PSA ou pode ser Inditex, vale? E despois Galicia tamén é fuerte polo sector servicios, polo sector terciario. Aproveitando da zona toda de costa que ten, somos un referente vacacional en España e despois por toda a tranquilidade que pode dar unha casa rural en todo o interior. Estabasme dando varios exemplos, pero vou comezar por ti, Manuel. Vou vos preguntar, vos credes que é posible unha diversificación da economía, pero tendo en conta o cuidado dos nosos recursos naturais? Sí. Sí, a resposta é sí, pero sempre é moi complicado, non? É dicir, eu non creo que sexa imposible, por esa miña resposta é afirmativa, pero ter unha gran industria, ter un gran servicio ou ter algo sobreexplotado sempre pode contaminar ou estragar o que está feito, non? Pero eu creo que con estudio, con detenimento, con tempo e dedicación, eu creo que se poden facer cousas e diversificar en moitísimas cousas diferentes sin ter que estragar o que xa temos. Brais, ti crees que é posible este cuidado dos recursos? 100% posible. Eu que traballo no mundo da industria e temos moita relación ca administración pública porque fai os controles necesarios para garantir esta calidade, podo asegurar que, evidentemente, aínda que tradicionalmente sí que se fixeron auténticas barbaridades, tanto de vertidos como de explotación de outros recursos, hoxe en día é un tema moi controlado polos técnicos da administración que ao final son os que teñen que dar a súa profunda opinión nestes temas. A ver, Raquel, hoxe en día é posible logo esta... Sí, eu creo que sí, pero deberíamos de, como di Brais, invertir sobre todo en proxectos que estén relacionados co mundo da enerxía verde, enerxías renovables ou que teñan posto en valor a economía circular. Sempre desde o respeto cara ao medio ambiente, a reutilización e a revalorización de residuos creo que é moi importante para manter, porque é o mundo que temos. Pablo, é necesario este respeto para o medio ambiente, pero é posible? Totalmente posible.
O que, como dicían os meus compañeiros, o que hai que invertir é máis en investigación e a verdade, pois, facendo os estudios necesarios, por aí eu creo que hai moitos residuos que se podían volver en produtos a largo plazo ou a corto plazo con os proxectos sostibles, iso. Gústame moito a vosa opinión porque a verdade foi toda moi positiva. E agora vou poñer sobre da mesa un tema, bueno, que creo que se falou un chisquiño nesta zona, que é un proxecto industrial que se está estudando para ver se se leva a cabo. O proxecto da mina Touro o Pino. Vos que opinades sobre el? Pois eu creo que non debería ser un sí nin un non rotundo, senón que deberíamos de analizar o caso porque é complexo e deberíamos de facer estudios de impacto ambiental exhaustivos e poñer sobre a mesa pois, os problemas medioambientais que iso pode conlevar, pois, contaminación de chans, de sol, de auga, pois, tamén a bioreforestación que se pode facer, a pérdida de biodiversidade. Entón, creo que deberíamos de ter en conta a opinión dos veciños máis afectados, deberíamos de facer un balance económico para saber se os beneficios poden superar as pérdidas ambientais que se van a ocasionar. Por suposto que a empresa que leva a cabo a actividade mineira cumpla con todos os estándares e legislación actual e, por suposto, tamén que despois conte con un plan para volver a restablecer a zona e, por suposto, que cumpla coa legislación. No contexto do que falábamos, non? De respetar o medio ambiente, verdade? Manuel, ti que tes unha empresa relacionada, pois iso, co medio ambiente, Raquel falaba de ter en conta a opinión dos veciños afectados. Ti que opinas? Que opinión tes sobre a mina? A miña opinión sobre a mina é positiva. Aínda que realmente é complicado basarse nunha parte ou noutra, porque eu creo que está moi contagiada a nivel político, a miña opinión é positiva, porque eu creo que todo o que sexa negocio, emprender no rural é positivo, non? Entón a miña opinión é positiva. Pero ben é certo que a gusto de todos nunca chove. Entonces, o de falar cos veciños ou non, pois é certo que é algo positivo, pero é moi complicado ter un pobo unido e de acordo. Entonces eu creo que o que non se podería é politizar as empresas, non se debería poñer nin logos nin colores, e creo que se debería mirar na riqueza que vai crear no pobo, na riqueza que vai crear na xente, na riqueza que vai crear de arredor, as oportunidades laborales que imos a ter, directas e indirectas. Porque aquí que pesa máis sobre a balanza? Estas oportunidades laborais ou o cuidado do medio ambiente que estábamos a falar? Eu non teño nin a menor dúda, como empresario, non teño a menor dúda que esa empresa se lle vai exigir todo o que sexa posible para que todo o que exploten e saquen quede ben. Non teño a menor dúda. Entón, eu xa non entraría nun debate deso, porque estou seguro que, igual que eu teño que cumplir as miñas normas que me poñen os meus clientes e os meus provedores, eles van ter que exactamente cumplir as súas, que llas pondrá a administración ou quen sexa. Non teño a menor dúda de que eso se vai cumplir. Entón, ao nivel medioambiental, creo, ou dou por feito, que se vai a ter respeto e que se vai a respetar todas as normas que lle poñen. E así, falando das oportunidades laborales, eu creo que na balanza pesa moitísimo máis eso, porque eu non sei se me verei picando na mina ou non picando na mina, pero como ben dixen antes que teño un negocio turístico en Arca, pois é moi probable que o meu negocio medre gracias á xente que veña a traballar á mina. Veña a traballar ou de visita á mina. Entón, eu creo que sería positivo. Vai repercutir tamén no entorno, non? Eu creo que sí. Por aquí, Brais, que opinión tes ti? Pois teño unha opinión moi parecida á de Manuel. É dicir, se nós queremos fixar poboación no rural, como vimos falando nos bloques anteriores, é necesario ter negocios no rural e ter industria no rural. Entón, a mina claramente é unha oportunidade para eso. Falanse no proxecto que van a crear 400 postos de traballo directos e máis de 4.000 indirectos. Entón, como oportunidade laboral, é magnífica. Eso por un lado. Despois, por outro lado, non vou a ser, nin debería ser nadie o que opinara sobre o impacto ambiental que vai a ter. É dicir,
Todas as industrias a día de hoxe están sumamente controladas pola administración, aí está un mecanismo regulatorio que é Augas de Galicia e o canon de augas de fondo, entón non nos pode caber nin a menor dúda de que vai a estar regulado e ademais diariamente seguro. Non sei por que ven este medo, creo que este medo ven un pouco infundido polo que decía Manuel, por un interés político de mobilizar as masas, pero fora do interés político, eu como veciño da zona o que lle teño que exixir á empresa que vai neste caso explotar a mina é que ningún parámetro medioambiental se vai a modificar, que a xente, como así o recolle no proxecto, que contraten sea local, a menos postos técnicos e demais, e que o material para a construcción que se vai a utilizar vai a ser tamén local. Entón, se sumamos isto todo, estamos axudando a fixar a esa poboación que nos interesa, no rural. Entón, a miña opinión é positiva, non poido decir nada, non teño ningún argumento que rebata que na súa contra. Entón, hoxe en día hai xeólogos especializados en minería, hai enxeñeros medioambientais, hai enxeñeiros de paisaxismo, do paisaxe, con estes argumentos e con estes mecanismos todos, pois temos ferramentas de sobra no siglo XXI para moldear este proxecto. Pablo, a túa opinión vai poñer o punto final a esta rolda. Contanos aí, cal é a túa opinión sobre a mina? A opinión, como gran afectado, é totalmente desacordo ca mina. Non creo nin que sea un proxecto sostible, pois só falan de 15 anos, 400 postos de traballo ou 4.400 en 15 anos. Home, se deixan todo tal cual estaba, podémolo escoller para ben, pero xa se veu o desastre medioambiental que creou a mina anterior, e témolo aí, con parámetros e todo industrializado, vemos a repercusión que ten na ría da Arousa, vemos a repercusión que ten noutras rías e vemos a repercusión que ten nos ríos daqui de Galicia. Eu, como aficionado á pesca, non fai falta ir moi lonxe para todos os vertidos que veñen da mina, ti vas a ese tramo de río e aí non hai vida ninguna. Entonces, se falábamos antes do medio ambiente, sostibles e tal, eu penso que unha mina, en todos os sitios que haxa, moita sostenibilidade, penso que non trae. Vamos, ti vívelo en primeira persoa estes efectos que ten, non? Eu vivo en primeira persoa, creo que o linde da mina queda a 400 metros da nosa finca. E entonces, pois eu, home, sí que creo, como di Brais, que aí hai moitos intereses políticos, pero claro, ao final estamos falando de sempre, a quen lle interesa a mina, aos 4 que teñen intereses políticos e económicos, e aos amigos deses que teñen intereses políticos e económicos. Pois gustoume ben poñer sobre a mesa esta cuestión porque vin a opinión de ambos bandos, creo que puxemos cada un pois iso, as nosas razóns sobre a mesa, como dicía, e bueno, penso que con este tema tan polémico que chega o punto final do programa. A verdade, teño que darvos as grazas porque foi unha xornada ben interesante da que aprendín moitísimo e nada, que nos vemos o próximo programa. Mil grazas a estes veciños do Pino e ata a semana que ven.